Que tal, saudos? Os traballadores das ambulancias irán á folga indefinida se antes do 20 de marzo non conseguen un convenio colectivo. Vemos todos os detalles de contado. Isto é Pontevedra ás 10. Comezamos. Os traballadores do sector de ambulancias e representantes da CIGA, Comisión Sobreiras e UGT concentráronse hoxe diante da entrada de consultas do Hospital Provincial como parte das mobilizacións pola ruptura das negociacións do convenio colectivo. As protestas intensificaranse a partir do venres que ven, con paros intermitentes e unha folga indefinida a partir do vindeiro 20 de marzo. O sector das ambulancias en Galicia inicia mobilizacións con motivo da falta de acordo no que se refire ao convenio colectivo. Despois de 3 anos, a mesa de negociación rompeuse tras propoñer a patronal unha reducción do 10% ca posibilidade incluso de impagos a partir do mes de marzo. Y que necesitamos sí o sí, después de 3 años y vamos para el cuarto, un convenio que ampare a los trabajadores, que nos deje de hacer percibir menos de un IPC real año a año y que independientemente de este tipo de cosas, las irregularidades que se están cometiendo en el sector, ya bien nombradas por Aboy, espero que no se sucedan a partir de ahora. En esto también tiene que tomar cartas en el asunto el 061, que es en definitiva quien es el responsable visible y que nos hace creer a todos en definitiva un servicio de calidad cuando no lo está prestando en condiciones. Os ratios por ambulancia na comarca de Pontevedra son escandalosos. Pontevedra necesitaría non só media ambulancia ou unha ambulancia de 12 horas, necesitaría unha nova ambulancia. O saben eles, o sabe o propio 061. Marín está traballando máis en Pontevedra que en Marín. Esos son datos reales. Os sindicatos responsabilizan a Xunta da situación, xa que os contratos de transporte sanitario os fan os 061 dependente da Consellería de Sanidade para as urxencias e as herencias das áreas sanitarias para os servizos non urxentes. Denuncian que os contratos se sacan a concurso por debaixo do seu custe. Que hagamos hincapié en que la Consellería es la única responsable de sacar los conciertos por debajo, muy por debajo del coste real que necesita para cumplir un convenio. Cuando se sacan concursos públicos que non dan para cumplir o convenio colectivo, o que se está facendo, por exemplo, no sector da axuda a domicilio, é que as empresas non se presentan ao concurso, deixan o concurso vacante e obligan a un novo concurso. Por lo tanto, as empresas tamén teñen algo de responsabilidade por asumir condicións que saben perfectamente que despois non poden respetar o convenio colectivo. As mobilizacións de carácter autonómico inclúen paros do 8 ao 11 de febreiro, do 18 ao 24 de febreiro e do 4 ao 10 de marzo. A partir do 20 de marzo, a folga será indefinida. Cubriránse só os servizos de urxencias. Todos os servizos de urxencias van cubrir, todos. Si son necesarios máis coches, que os chamen. Pero o resto que non sea diálise ou oncología non se fai. E ademais hai unha sentencia que nos cubre. Por lo tanto, ollo avisor. A Consellería, si quere negociar, ten daqui hasta o día 8. Mañán, tarde, noite. Como fai cando lle interesa. Por lo tanto, o día 8 hai folga. Urxencia sí, os viaxes de ambulancia como se fora inserso, non. No sector das ambulancias traballan máis de 1.500 persoas. Hoxe celebráronse concentracións en todos os hospitais de referencia das 7 cidades galegas. O Concello de Pontevedra recibiu esta mañá a nova coordinadora técnica da Rede de Cidades que Camiñan, proxecto que preside o alcalde e que ten como obxectivo que as políticas de mobilidade urbana pensen no peón. O alcalde Miguel Anxo Fernández Lores presentou esta mañá a nova coordinadora da Rede de Cidades que Camiñan, que dende onte está de visita en Pontevedra para profundizar no coñecemento do seu modelo urbano. Con este proxecto que naceu no ano 2012 e do que Lores acaba de sair reelixido como presidente, preténdese que as cidades permitan a convivencia e os desplazamentos peonís no espazo público. La visita a Pontevedra, aparte de ser un placer visitar Galicia, era obligada porque necesitábamos conocer el modelo de Pontevedra, ya que creemos que el éxito es evidente, los reconocimientos internacionales están ahí, no es por nada. Queríamos conocerla de primera mano y también pues, para hacer esta visita a las ciudades galegas de la red, que además están ahora en expansión. A coordinadora mostrouse realmente sorprendida coa visita e recoñeceu que as expectativas que tiña sobre o modelo urbano de Pontevedra foron superadas.
Y la verdad, por ejemplo, una de las cuestiones que más nos sorprende es el esfuerzo de transformación urbana que hay. Es decir, no es poner señales, no son operaciones cosméticas, sino que realmente uno percibe que es una ciudad para estar y para caminar simplemente por el modelo, por el diseño urbano de las calles. No son necesarias prácticamente las señales para que funcionen. Yo creo que cuando esto se percibe, alguien que llega de fuera y percibe que es una ciudad tranquila para estar, para vivir, creo que ahí ya hay parte del éxito que se ve sin un manual un manual explicativo de cómo funcionar por la ciudad. Ana Montalbán asegurou que a Boa Vila é un referente mundial en canto a transformación urbana e que por iso o seu modelo é aplicable a outras grandes cidades. Por supuesto, porque cualquier ciudad se puede organizar en barrios, en zonas tranquilas, donde se pueden aplicar las medidas. Obviamente, en grandes ciudades habrá unas arterias de comunicación muy potentes que hay que seguir manteniendo para el funcionamiento, pero si se organizan en barrios donde se puede aplicar medidas como las que estamos viendo en las calles, por supuesto que se puede llevar a cabo, por muy grande que sea la ciudad, una racionalización del sistema de movilidad a favor del peatón. Por outra banda, o alcalde recibirá mañá xunto coa coordinadora da rede a 12 membros da delegación da Asociación Catalana de Municipios que visitan Pontevedra para estudar de primeira man o seu proceso de transformación urbana. Ademais, o martes que ven, Lores e Montalbán reuniránse co director xeral de tráfico, Pere Navarro, para que os peóns gañen peso nas políticas do organismo que dirixe. E imos agora ata apoio porque o Concello contará cun orzamento de algo máis de 12 millóns de euros para o 2019, un 5,6% máis que no presuposto anterior. Do reflectido no documento, o Goberno local destaca a conxelación das taxas, a redución da débeda e o incremento das partidas de contido social. O orzamento municipal de Poio para o 2019 ascende a algo máis de 12 millóns de euros, uns 700.000 máis que o ano pasado. O 56% dedicarase ao gasto corrente, co que se proporcionan servizos aos veciños. Responde a un acordo, evidentemente, do equipo de goberno e un consenso dos grupos que formamos o goberno municipal para levar a cabo todas aquelas iniciativas que nos entendemos que unhas que están en marcha, pero outras que son necesarias para seguir desenvolvendo unha política no que nos entendemos de mellora dos servizos municipales. Que é un presupuesto que atende, quizás, diríamos, pois a todas as necesidades do Concello, dos nosos veciños e veciñas, sin abandonar pois ningunha área, non? Tanto a cultural, como a educativa, como a social. O concelleiro de Facenda destacou que, como nos últimos exercicios, as tasas municipais están conxeladas. Os impostos non se incrementaron. E máis, o IBE tuvo unha reducción no ano 2015, pasou do 0,5 ao 0,47 e as plusvalías pasaron o tipo do 0,23 ao 0,20, tamén do 23%, ao 20%. Tamén apuntou que este ano podería quedar liquidado o déficit xerado dende 2009 e destacou a reducción da débeda. A deuda en estes momentos está nos límites moi por debaixo do que establece a lei. A lei permite un endeudamento do 115% dos recursos dos gastos corrientes e nós a temos no 44% en este momento. Por ano será incluso un pouquiño máis baixa. En canto ao capítulo de investimentos, o orzamento contempla 578.000 euros. Se ven o remanente de tesourería, en torno a 1.600.000 euros, tamén se dedicará a obras. A pavimentación do Camiño das Chans son 70.000 euros, a reforma da coberta do pabillón de Rubito 60.000, a apertura do vial na Caeira entre as rúas Riumia e Río Sil, me parece que son 120.000 euros, a pavimentación do Camiño do Mato 92.000 euros, na área de rehabilitación de Combarro se van a invertir en 4 anos 658.000 euros, a urbanización da Seara e do entorno do que é o Colexio da Seca son 600.000 euros e estas obras se van a executar con cargo a ese remanente de tesorería. Pola súa banda, a tenente de alcalde destacou o incremento do gasto social.
Podemos estar satisfeitos tanto polo social como por todas as obras que vai a cometer, que como dixo o compañeiro, bueno, pois no social se está incrementando tamén pois casi 500.000 de euros. Os orzamentos para o 2019 serán levados mañá á Comisión de Facenda e debateránse nun pleno extraordinario que se celebrará o vindeiro xoves para a súa aprobación. A Asociación de Jóvenes Empresarios de Pontevedra fixo esta mañá balance da súa actividade no 2018 e presentou tamén os seus obxectivos para este ano. O equipo directivo continúa apostando polas liñas estratégicas que se marcou o inicio de mandato, que son o fomento das sinerxías entre empresas e tamén a expansión territorial. AG Pontevedra fixo ese balance do pasado ano e expuso as iniciativas previstas para o 2019, no que celebra o seu 30 aniversario. O seu presidente mostrouse satisfeito polo incremento do 16,6% no número de asociados, que se sitúa en torno aos 150. Pablo Fernández explicou que entre os obxectivos para os vindeiros meses está a ampliación da sede de Vilagarcía e a apertura do espazo para emprendedores no Porto de Marín, que contará con zonas ou cooking. Estamos intentando ver la posibilidad de ampliar el espacio de Villagarcía, porque hemos tenido muchas solicitudes para cubrir el espacio que tenemos actualmente, que es en la autoridad portuaria. Estamos negociando con esta administración a ver si es posible aumentar el espacio para darle servicio a todas las solicitudes que tenemos en Villagarcía, y creemos que de un momento a otro, ya lo comentamos varias veces, y es un proyecto que se está alargando mucho en el tiempo, que es la apertura del espacio de Marín. Ya tenemos cerradas las bases con el Ayuntamiento de Marín, estamos haciendo una selección de personal y yo creo que la apertura es inminente. Sobre o tecido empresarial da cidade, Fernández explicou que está demasiado centrado no sector servizos, polo que sería necesario fomentar o emprendemento noutros eidos. Yo creo que en Pontevedra el sector servicios pesa demasiado, entonces yo creo que deberíamos de apostar por intentar atraer a empresas. No tiene por qué ser empresa pesada, ¿no? Por ejemplo, estábamos hablando que el comercio se está viendo afectado por el comercio online. Pues podríamos intentar apostar por la logística, ¿no? Que podría ser un sector de futuro que hoy en día ya es una realidad y que Pontevedra tiene una situación estratégica muy buena, ¿no? Es por ponernos un ejemplo, ¿no? O presidente de AGE explicou que Pontevedra deixou de ser nos últimos anos o referente comercial da comarca. Entonces yo creo que Pontevedra tiene que intentar recuperar a nivel comercial, ser referente para el resto de la comarca. Yo tengo familia en Caldas, por ejemplo. Mi familia de Caldas antes venía a comprar a Pontevedra, ahora no viene. Ahora o va a Villagarcía o va directamente a Vigo. Entonces hay que crear a lo mejor políticas de atracción a esa gente. Yo no sé si a través del transporte urbano o poner lanzaderas desde los parkings disuasorios o hacer algún tipo de medida que le compense a esa gente venir, ¿no? Insistiu na necesidade de modernización do comercio, que cada vez está máis ameazado polas propostas online. No puede ser que tengamos el camino Xacobeo que pasa por la ciudad y que todos los comercios que están en esa ruta no estén geolocalizados en el Google Maps, por ejemplo. Sería mejor bueno pues lanzar una pequeña campaña. Yo sé que al final un autónomo como nosotros no tenemos tiempo para nada, no tenemos tiempo para dedicarnos a redes sociales, etcétera, etcétera. Entonces, si se agrupan todos o si se lidera desde el Concello a lo mejor una iniciativa para modernizar el comercio a nivel electrónico, pues tenemos alguna cierta ventaja. En canto ás posibilidades para a creación de novas empresas, anotou que sería interesante estudar a supresión de peaxe para acceder ao polígono de Barromeis. Uno de nuestros principales polígonos industriales es el de Barromeis. ¿Cuánto vale ir a un empresario a Barromeis? ¿Cuánto le valdría, por ejemplo, a Freud, que se va a instalar en Barromeis, incrementar los transportes diarios de toda su logística, en vez de ir a Lourizán o a Lourido, ir a Barromeis? ¿Por qué no vamos a intentar poner, nosotros ya lo demandamos, ¿por qué no se puede poner gratuito para el polígono industrial de Barromeis el peaje? En canto ás actividades de asesoramento e networking, continuarán a favorecer a conexión entre empresarios sénior e emprendedores e pretenden aumentar a oferta formativa, que se inaugura o vindeiro xoves ás 7:30 cunha xornada sobre subvencións para PEMES. A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés rexistra escaseza de reservas de sangue, en concreto dos grupos sanguíneos A positivo e 0 negativo. A xerencia sumouse o chamamento da Axencia de Doazón de Órganos e Sangue para doar no punto fixo situado no exterior do Hospital Provincial. A dirección xa se viu na obrigada a adaptar a programación cirúrxica do CHOP ante esta escaseza.
O turismo medra en Pontevedra dende os últimos 5 anos. Dende o sector veñen detectando un incremento progresivo da actividade, especialmente no caso do turista internacional. Apuntan que os europeos e os americanos son os que máis medran, cun nivel adquisitivo medio e medio alto. O recinto feiral de Pontevedra acolle a partir de mañá unha nova edición de Stock Pontevedra. A feira de oportunidades impulsada polo Centro Comercial Urbano Zona Monumental contará con preto de 70 empresas confirmadas. Os vendedores ofrecerán durante 3 días un amplio e variado catálogo de produtos. A entrada terá un prezo de €1,50. En deportes, o Complexo Deportivo Rías do Sur acollerá esta fin de semana o Campeonato Galego de Clubes de Natación Alevín de Inverno. Na competición participarán 157 deportistas de 25 clubes de toda Galicia. Nadadores alevíns de toda Galicia participarán o 2 e 3 de febreiro no Campeonato Galego de Clubes de Inverno da categoría. En total serán 157 os participantes. É unha participación pequena, e o motivo desa participación é porque as mínimas exixidas son moi fortes, porque aquí se escolle os nadadores e nadadoras que van a ir a representar a selección galega no Campeonato de España Alevín de Inverno, que nesta categoría solo hai por comunidades autónomas, é dicir, solo hai de seleccións en inverno. No verano xa é por clubes, pero ahora mismo é solo de seleccións. Entón, poñen unhas mínimas moi fortes. En Pontevedra reuniránse, polo tanto, as promesas da natación galega. Entón, os nenos que están xa teñen un nivel importante. É dicir, son nenos que van moi ben, son pequenos, pero van moi ben e son as futuras promesas da natación galega. E hai algún que xa compiteu en Campeonatos de España o ano pasado, que xa son de segundo ano, e xa tiveron os seus bons resultados. O Club Natación Galaico, organizador de evento, participará con 10 nadadores, entre os que destacaría Pablo Martín, que se marca como obxectivo acadar a mínima para ser convocado pola selección galega e competir no Campeonato de España. Neste caso temos a Pablo Martín, que o noso obxectivo é o que vai coa selección galega. Está xa coa, digamos que, cunhas xornadas que fai ao Centro de Tecnificación. Nesta categoría un neno que temos, é un neno de segundo ano que temos, que xa foi a España o ano que ven. O noso obxectivo sería que conseguir a mínimas de España, porque este ano só podes conseguir mínimas nos galegos, máis en algún trofeo moi particular, pero en esta categoría é complicado. Entón, se queres ir a España, tens que facelo neste galego. A competición divídese en 4 sesións. O sábado pola mañá de 10:30 a 1 e pola tarde de 5 a 7 e o domingo de 10 a 12 pola mañá e de 4 a 5 pola tarde. Entre as probas destaca a modalidade de relevos, que se disputará na xornada matutina do domingo. Foi todo por hoxe, así rematamos este Pontevedras desde este derradeiro día do mes de xaneiro. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, xa saben, no Facebook, no Twitter e tamén na nosa canle de YouTube. Estaremos aquí mañá de volta a partir das 9:30 con toda a actualidade da nosa contorna. Adeus.